O director xeral de Comercio e Consumo, Gabriel Alén, daba hoxe a benvida ás persoas participantes na sesión formativa de marketing e vendas do programa Impulsa Comercio Galicia, un programa extraordinario de formación e asesoramento dirixido ao sector comercial galego co fin de reforzar as súas competencias profesionais. Estas accións céntranse en 4 grandes áreas, que son a digitalización, o marketing e vendas, a xestión e estrategia e as tendencias e sustentabilidade. Bueno, pois é algo importante, que a formación no sector comercial tamén, nese marco dese convenio que temos coa Federación Galega de Comercio, tamén, como non, coas federacións provinciais e a Federación Provincial de Comercio de Ourense, pois a importancia de ese impulso ao comercio local, tanto coa línea de axudas, cos premios Comercio que vimos de resolver e que teremos a gala de entrega no mes que ven, con outras iniciativas, pero especialmente tamén con esa formación necesaria. Entonces, no marco dese convenio importante coa Federación Galega de Comercio anual, pois con actividades de dinamización, como son o Merca no teu comercio, como os días azuis, pero importante tamén pois esa formación que vimos a impartir no día de hoxe, tanto no formato presencial como no formato pois online. O comercio local ten ante sí varios retos como a digitalización ou a sustentabilidade, pero preocupa especialmente o do relevo xeracional. O comercio é un sector moi afectado, tanto pola remuda como por a carga impositiva e por moitas cargas que les teñen, e necesita dese impulso dende a propia Dirección Xeral de Comercio, con campañas de formación, cas líneas de axudas, unha xornada que temos, quero avanzar tamén o próximo 17 de outubro no Gaiás, en Gaiastech, que tamén impulso ao comercio local, unha xornada que queremos compartir durante todo o día, casos de éxito que transmitan ese impulso hacia as novas generacións e a aqueles novos emprendedores que queiran insertarse no mercado laboral no mundo do comercio.